Bueno, moi boas tardes, moitas grazas por a vosa presencia. Bueno, pois xa vedes que hai fumata branca ou se cadra non completamente branca, pero en todo caso para nós, para a Nova, é un logro enormemente positivo, pero non para nós como Nova, sino un logro enormemente positivo para a ciudadanía deste país, para a maioría social agredida por os actuales gobernos, tanto do Estado como da Xunta de Galicia, que gobernan contra os cidadáns sistemáticamente. É un enorme logro para esa ciudadanía que no espectro do que é o nacionalismo progresista, no que é a esquerda, mesmo de ámbito estatal, pero que asume os dereitos políticos de soberanía de autodeterminación do povo galego, pois que no canto de contribuirmos con unha fragmentación do que poderíamos chamar oposición social e política a esta barbarie no poder, a esta brigada de demolicións concretamente en San Caetano, e, por lo tanto, co fraccionamento, pois, propiciar que podan renovar unha maioría, pois termos conquerido un acordo de unidade de acción electoral que nos propuxemos xa hai varios meses, desde o Día da Patria, que logo foi analizado, debatido en todas as asambleas da Nova, e como ben sabedes, pois todas elas coincidiron en que sí, que se fose adiante, e que en todo caso que se fixese o posible para que fose o máis ampla posible, e que, se non, pois, polo menos facelo con quen de entrada ou como fose non puxese cancelas de exclusión de outros posibles partícipes. Pero tamén quero decir que, como me gusta ser moi veraz, que o acordo logrado non abrangue, non logra na súa plena dimensión a proposta que a Nova fixo pública, porque para que fose completa, pois tería que estar o BNG e tería que estar Compromiso por Galiza. Moi ben, entón é un logro enorme, eu coido que vai ter un efecto na ciudadanía e no electorado acumulativo, aparte de que xa está a ter, e percibímoslo nestas semanas, nos sectores máis lúcidos, máis conscientes, máis reivindicativos da ciudadanía activa, unha esperanza, unha ilusión, unha reactivación que non se producía, pero é ben sabido que o BNG nin siquiera quixo contestar formalmente a nosa proposta, unha vez que xa se lle formulou por escrito despois dos acordos das asambleas e da decisión da coordinadora de, por lo tanto, vehiculizar xa a proposta aos interlocutores, e que Compromiso por Galiza, pois, inicialmente, a dirección teimou en aceptar un acordo a dúas bandas, e dese nós, pero excluindo a Esquerda Unida, aínda que finalmente, pois, a consulta das bases, pois, dese lugar a que nos serán, diante onte mesmo, xoves, pois os resultados das súas asambleas fosen maioritariamente a favor de retirar esa exclusión e de integrarse na coalición, e que a súa dirección nos comunicou formalmente na mañá de onte. É moi claro que na situación na que estivemos o escenario foi moi distinto do que se o BNG se tivese aceptado polo menos falar da cuestión dende a primeira mensaxe que se lle lanzou, ou polo menos dende a proposta xa formal que se fixo inmediatamente despois, e tamén se Compromiso por Galiza tivese adoptado
unha atitude congruente con nos propuñamos, non? Que non houvese ninguén, ningún grupo que fixese cancelarse. En todo caso, que se excluíse porque considerase que non encaixaba. Porque, evidentemente, da mesma maneira que nos aceleramos no posible a consulta ás bases, ás nosas asambleas, que estaba previsto que debatesen a cuestión cando se lles pasou esa proposta en agosto, pois estaba previsto que tuvesen até mediados de setembro para poder debater, pero a convocatoria esta, por sorpresa, na frijolada esta, pois forzounos a acelerar, pero aceleramos e as asambleas celebraronse, afortunadamente, con esa unanimidade. Si as bases de Compromiso por Galiza tuvesen a oportunidade de facelo nos mesmos momentos aproximadamente en que fixeron as nosas, cousa que dependía naturalmente da actitud da súa dirixencia ou dirección, pois probablemente o resultado que foi sería sido para podermos negociar a tres bandas. É perfectamente comprensible que é moi distinto negociar entre tres interlocutores con vontade nunha coalición, tres comisores diversos, diferentes, e que a situación na que estuvemos en que tuvemos que negociar nós, porque había que comenzar a negociar, porque o prazo era estrictísimo, cortísimo, pero facendo ao mesmo tempo de valedores de Compromiso por Galiza. É dicir, insistíndamos en deixar as cousas de maneira que se pudese incorporar Compromiso por Galiza, a pesar de que a súa dirección non estaba por labor, ainda que logo mudou e convocou as bases. Iso quere dicir que nos en gran medida fixemos o traballo de dous. Bueno, e que saludamos con unha enorme alegría o comportamento mayoritario da militancia de Compromiso por Galiza, ao que militancia que nós queremos expresar a nosa máis profunda gratitude, porque ben entendemos que as bases dunha organización, de calquera organización, pois non están nas mesmas condicións para tomar decisións e posicionarse segundo cal sexa a postura inicial da súa dirección. E as nosas bases contaban con que había unha proposta aberta, non había unha consigna, pero unha proposta aberta da dirección que non prexulgaba nada, decía, decididvos sobre esta proposta moi aberta e en positivo, pero non tuvemos, as nosas bases non tuveron que darlle a volta a posicións a priori da dirección, da nova. Pero a realidade é que no momento en que xa se nos traslada esa nova posición de compromiso, pois quedaban horas. E como se trataba de, dentro dese prazo que quedaban horas, formalizar unha coalición técnica, é dicir, poder inscribir, formalizar a inscripción dunha coalición, había un mínimo de cuestións que había que poñerse de acordo, non só rótulo, non? Senón, pois, uns postulados básicos, uns criterios básicos e incluso, pois, un núcleo dunha orientación programática. No proceso de negociación deses días, nós presentamos un esquema de programa, Esquerda Unida presentou tamén por a súa banda un esquema de programa, ao superpoñelos as dúas propostas, resultaba que a coincidencia era enormemente grande, por lo tanto que había suficiente espacio de coincidencia para un programa común. E todo isto non se podía improvisar en cuestión de horas, e tampouco se podía, pois, simplesmente, pois, chegar ás 12 da noite e frustrar aquilo que era posible para dar o primeiro paso de formalización por en atención a vontade, dende logo, que apreciamos, insisto, da maioría das bases de coalición, da Compromiso por Galiza. Entón, o que resultou foi que se formalizou esa coalición. E entramos nunha nova fase, porque a formalización desa coalición foi con un documento onde unha das cláusulas que están
asumidas por ambas partes é de que fica aberta a porta para que se incorporen á coalición outros grupos políticos que coincidan cos plantexamentos básicos. Agora disponse, por lo tanto, de 10 días máis, por menos de días dende onte, para todo o que é elaboración de listas, presentación de listas, formalización, por lo tanto, das candidaturas. E nós insistimos en decir que esa porta aberta non é unha cuestión verbal, é unha reiteración da nosa postura de sempre. É unha porta aberta, por lo tanto, que está aberta a esa incorporación e, por lo tanto, a participación na culminación do proceso, da formalización xa da alternativa electoral, realmente, co programa, con candidaturas, e que seguimos defendendo esa postura. E é o máximo que podemos facer, a non ser que cometésemos suicidio no día de onte. E creo que eso ninguén pode reclamar unha forza política. Por lo tanto, reiteramos a nosa actitud de xenerosidade, a nosa actitud de apertura. Reiteramos que, dende o principio, exhortamos a esa participación sin vetos, sin cancelas, e reiteramos que isto é unha unidade de acción para unhas eleccións moi especiais, como xa explicamos, non vou reiterar, temos xa recollido de comparecencias anteriores, que non constituye ningún casamento, que non implica ninguna asunción de proxectos políticos estratégicos de cada quen, que siguen sendo cada un dos nosos, e que para a nova o primordial labor político segue a ser, alén deste episodio electoral, segue a ser a continuación na construcción dunha auténtica alternativa de movimento social plural, de afiliación individual, coa integración de grupos, segmentos, pero a través da súa militancia a nivel individual, de carácter asambleario, absolutamente participativo, tal como se aprobou nos documentos da Asamblea Constituinte do 14 de xullo, que se sigue sendo un proceso aberto para non ser o fundamental, pero esta unidade de acción é fundamental tamén para dar unha réplica como a que se merece a caterva de expoliadores, agresores aos dereitos cidadanos, deturpadores e inversores dos contidos de poderes de autogoberno logrados ou conquistados históricamente de maneira limitada no Estatuto de Autonomía de Galiza, que hoxe ocupan a maioría parlamentaria e a Xunta de San Caetano ou Brigada de Demolicións, Limpeza Étnica. Esta mañá os responsables de Compromiso por Galicia responsabilizaban a Xosé Manuel Beiras, decían que estivo máis preocupado por ocupar un posto en unha lista electoral que por conseguir unha gran coalición. Bueno, pois vou facer un par de comentos. O primeiro, remitirme ao que vos dixen, non digo a vos, cada un de vos, e cada unha de vos personalmente, pero sí os traballadores dos medios que estivechedes na comparecencia última que se fixo aí, nese xardín, hai poucos días, onde un dos xornalistas, lembro-me exactamente de calera, pero pouco importa, espetoume a pregunta de si eu sería candidato a presidente. Coido que podo casi literalmente repetirvos a resposta. Podes contrastala. Dixen que eu non tiña ninguna aspiración a ningún rol institucional personal neste asunto. Engado o que sabe perfectamente toda a militancia na Nova, porque o reiterei moitas veces, que non só non teño ningún interés personal en volver ao Parlamento de Galicia, sino que isto contraríame profundamente ter que volver a entrar nunha candidatura a este Parlamento e hipotéticamente
ter que volver ser deputado. Así de claro. Simplemente deputado. Coido que a miña trayectoria está clara. Coido que históricamente, ao longo de 10 años, para toda a ciudadanía estaba moi claro que Beiras nunca pretendía nin siquiera chegar á presidencia da Xunta, nin siquiera no momento de apoxeo do BNG. E que eu mesmo tomei a iniciativa nun momento determinado, dada a situación interna do BNG e dada a dificultade de asumir dous roles, un de portavoz do bloque do proxecto estratégico do nacionalismo emancipador e, por outra banda, de candidato á presidencia dun órgano no marco limitadísimo desa autonomía, dar o paso adiante desde tornar as funcións. Non pasou o que pasou. Por tanto, coido que iso está moi claro. A segunda cousa que quero decir que toda unha cuestión de credibilidade. É unha cuestión de credibilidade. Se despois de todo o que a miña maneira de actuar, incluso no proceso interno final do BNG, no proceso de negociación dentro do BNG con unha diversidade de segmentos, entre eles máis Galiza, fundamentalmente para plantexar, non, aquela reclamación, aquela tese da rexeneración interna e da recuperación do proxecto estratégico, e para chegarmos a unha candidatura unitaria. Despois de todo eso, despois de todo o que levamos falado, pois hai dirixentes de Compromiso que aínda creen, porque se o din supoño que o creen, que o Beiras ven a isto por ambicións personais e que me consideran imbécil. Porque a miña idade, o tal levo pelexado. Pensar que eu podo ter a máis mínima pretensión de meterme no encerello da política institucional nunhas institucións absolutamente degradadas, nun marco político estatuto vaciado dos seus contidos máis principais, no marco dun Estado que se convertiu nun protectorado en mans de poderes fácticos e poderes políticos como o PP e a súa maioría e o señor dos hilillos, que están violando constantemente a Constitución española, que é o marco legal onde se pode actuar. Se alguén cree que eu podo ter alguna apetencia, que me considera masoquista. E evidentemente eu masoquista nunca fui. Son moi hedonista, gusto de vivir moi ben. Evidentemente a miña vida fora da política institucional foi moitísimo máis grata, a pesar dos meus combates incomprendidos dentro do BNG, do que eu era cando tiña que aturar o que hai que aturar nun parlamento como este. Por lo tanto, a cuestión de quen dá crédito. E finalmente, a terceira cuestión que quería decir ao respecto desto, eu sabía perfectamente que ao dar o paso que eu dei no marco do mandato conferido como portavoz por a Nova, non tiña nada que engañar e asumía enormes riscos persoais. Pero son un home de esquerda. Eu son un nacionalista, non son soberanista, sino no fondo mesmo independentista, que non cree na parodia do Estado español, que asume aquela frase de Max Estrella, de Luces de Bohemia, da Valle Inclán, que di que España é un corral doblado. Pero sobre todo que asume aquilo que dixo Castelao nun libro, recollido nun libro de Blanco Amor, Castelao político, que a editorial Galaxia tivo guardado nunha gaveta durante anos, e que finalmente editou durante a legislatura de 85-89 da autonomía galega, Isaac Díaz Pardo, no Castro, era Castelao político, que decía que os nacionalistas temos que saber que para entrar na política, sobre todo se a política institucional, temos que tripar o esterco, e que pode ocurrir incluso que chegue temos a fundirnos no esterco até o peito, pero hai que sempre que manteñamos a cabeza fora, ben clara, e non perdamos a nosa dignidade e a nosa lealtade aos obxectivos polos que loitamos toda a vida. Está? Algo máis?
le parece que es una candidata, que su coalición está coja? Como vai estar unha coalición de seres humanos que nos distinguimos, seres humanos, por ser bípedos, andar con dúas pernas, e nesta coalición hai dúas pernas? Outra cousa é o que dixen ao principio, antes de que vostede me hace esta repregunta, xa dixen que o resultado do proceso non colma o espectro que nós pretendíamos abranguer e propuñíamos que se abranguese. Pero aí, estar coxa non. Caminhamos sobre dúas pernas, seres humanos, e coido que Esquerda Unida e a Nova poden ser, metafóricamente, dúas pernas. Hoxe o país saca que vostede encabezaría a lista pola Coruña, este dato é certo? Non hai absolutamente ningún acordo sobre listas tomado nesta coalición, precisamente, porque nós queremos seguir mantendo a porta aberta. Que se teña falado de cuestións como cabeceras de lista, claro. Que se teña buscado, percurado un consenso, normal. Non se vai ir así a cegas. Que se teña percurado unha situación na que, evidentemente, se ao final somos dous, nada máis definitivamente, que sexa paritario, lógico. Pero as listas hai que elaboralas. E ademais coido que é do dominio público que as bases de Esquerda Unida teñen que pronunciarse ainda a semana que ven. Nós non prexulgamos cal vai a ser a posición das bases, é outro risco que afrontamos. De acordo? De todas formas, E, por lo tanto, sería prematuro decir que listas, o que está, candidaturas, postos e todas estas historias. Mais ben o que me dá a impresión de que houve noutros sectores moita preocupación por esas cuestiones, claro. Pero esa veña política, nós intentamos promover unha nova cultura política, sí? hai un despacho dunha axencia cunha explicación dos acordos de Yolanda Díaz en Madrid, no que fai referencia a que, digamos, no cartel electoral da Coruña figurarían vostede máis ela mesma nos carteles electorais. Xa, bueno, pero que eu non podo falar por Esquerda Unida. En todo o que a Esquerda Unida de Galicia pois comunique, informe a Dirección Federal, e o que a partir de aí teñan a ver, pois decir públicamente, é cuestión deles. Eu estou falando como portavoz da Nova. Todas esas cousas que dicen importantes. O importante é cal é importante neste momento. Que o común da cidadanía galega está perdendo os seus dereitos. Está sendo agredido os seus dereitos á saúde. A unha sanidade pública e gratuita, a un ensino público e gratuito, a servicios sociais mínimamente decentes. Que a cultura deste país e todo o entramado cívico da sociedade civil do mundo da cultura está sendo destruído sistemáticamente, ou afogado, ou matado por fame. Que o idioma está sendo obxecto dunha campaña de analfabetización no propio idioma, cousa que non ten precedente en ningún país do mundo que eu saiba, que teña poderes políticos propios. Que os dereitos laborais están convertidos en cinzas, que vos podedes ser votados de calquer posto de traballo os que tedes agora, sin en absoluto os dereitos que tiñades de indemnizacións hai simplemente 3 anos, ou hai simplemente ano e medio. Que este país está en perigo de desaparecer do mapa, como Galiza. Que se cumpla aquela viñeta de Xaquín Marín de hai moitos anos, algúns, ou mellor, eres demasiado novo, non recordades, que era
un mapa de Galiza que era unha fochanca, hai unha excavadora, e había un cartel posto aquí, estivo unha vez Galicia, e había un burato. Esa é a situación na que estamos. E a vos parecedes que exercer a responsabilidade como cidadáns e como dirigentes políticos e como militantes políticos, andar con todas esas chafalladas, cando alguén ousa decir vayamos todos os que temos algo en común frente a esta barbarie, e que non vos indigna, pois a mí sí. Algo máis? E se consideras que isto é un mitin, transmitido como mitin. Pero empezaremos a campaña xa. Alguna cousa máis? Vale, pois...